Estalo a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro e estamos no Galiza Metálica. Moi benvidos e benvidas a este Galiza Metálica cultural que ven cargado con 4 seccións e música 101% rock e metal galega. Recorda que podes escoitar este programa todas as noites da segunda a terça-feira a partir das 12 da noite, hora portuguesa, na 106.0 FM de Antena Miño ou en www.antenamiño.pt. Isto é posible grazas a que estamos no gran templo da perversión sónica do noso compañeiro nos mandos do Galiza Metálica, o gran imperatore das ondas, Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Recorda que se non podes escoitalo en directo, tes outra oportunidade de escoitar este calquer outro dos programas na sección de plataformas de podcast tales como iVoox, Spotify, Google Podcast ou Podgalego. E vamos alá, vou a comentarche de que vai este Galiza Metálica cultural, pois temos 4 seccións cheas de cousas interesantes. Por un lado, a parte literaria, teremos Vento e Chuvia, un libro máis que interesante sobre a mitoloxía da antigua Galaecia de Manuel Gago e Manuel Cráneo. Na historia da Galiza fondaremos como dende o século X nos chamamos Reino da Galiza. Por outro lado, teremos o documental Semente de Berrar, que afondará sobre estos últimos 40 anos de berros e ruídos na rúa. E para rematar, a sección estrela de Metalizando a Rapazada con Aldara Yari, que desta volta nos dan a segunda parte do que vai a ser este descubrimento de rock e metal feito en galego na Galiza. E xa que estamos falando da Galiza, vamos a falar do Festival Jalaecia Metal Fest, que se celebrará o próximo 25 de novembro na Sala Rebullón, en Tameiga. Mos, non te podes perder as 7 bandazas que van a estar. Hoxe teremos con nós a Lóstregos e Corey contarános como vai a ser este próximo día 25 de novembro. E agora deixovos con alguén que tamén estivo no primeiro Jalaecia Metal Fest. Eles son Millet e o seu Palismocas. E estás a levantar barruza fora, non te había de traballar. Ai, non, non, non. Ponse a camisa e vexe a xantar. Sua sogra malo mira, a muller a te está a dar. Ai, non, non, non. Parece che cedo e na cama ti estás. Nin te iba no campo, nin axudas a chegar. Ai, non, non, non. Con el barra, máis vale cercar. Ai, non, non, non. E foronse a tasca, moitos ao pesar. Galván consolou, no que ervas de probar. Ai, non, non, non.
Escoita e degusta o Galiza Metálica, o programa que che ensina sobre a túa cultura e a túa raíz galaica. Estivemos escoitando a Caleiquia con Chan de Gorita, post-stoner do mellorciño da zona de Sanxenxo dende 2017 co seu Oilean Fada, e agora toca Xamaín co seu Soño de Inverno.
Historia da Galiza. Hoxe, formación do Reino da Galiza. O Reino da Galiza é unha entidade política xurdida na Idade Media, no século X, durante o período da Reconquista contra a dinastía dos Omellas que se asentara na península. Os nobres visigodos cambiaron a súa nomenclatura por condes e nombran en Asturias a capital do reino do que sería próximamente España. Alí, o rei Alfonso III de Asturias, á súa morte, divide o territorio en 3 para os seus 3 fillos. O primoxénito García queda con León, Fruela queda cas Asturias e Ordoño queda co Reino da Galiza, que tamén colle o norte de Portugal. No século XII, volta a dividirse o territorio da antigua Galicia, con 2 irmáns, Raimundo de Borgoña e Enrique de Borgoña. Raimundo queda co Reino da Galiza e casa con Dona Urraca. Enrique casa con Teresa e queda co Reino portocalacense. A morte de Raimundo de Borgoña, Dona Urraca convírtese na primeira muller en exercer un reinado en pleno dereito. Condesa de Galiza, gobernaba toda a costa atlántica peninsular dende a fronteira cos mouros ata a costa cantábrica galega. Pouco se garda na historia desta muller que rexeitou a Alfonso o Batallador de Aragón e que tiña un reinado entre o Miño e o Douro e que mantivo o señorío de Galiza a condición de ser solteira, pois en caso de casarse o seu goberno pasaría ao seu fillo Alfonso, primeiro de Portugal.
Afonso de Aragón atravesou Castela e León e chegou a Sarria. Alí, o conde Rodríguez Veláez recibiuno con agasallos, xa que era partidario da raíña e non do fillo, e ademais inimigo do conde de Traba, polo que decidiron atacar unha das súas posesións, o castelo de Monterroso. O exército atravesou Porto Marín e acháronse en Monterroso dende o norte. Acamparon en Trascastro e cortan a auga do regato ao tempo que envían espías. Os defensores do Castelo de Penas detectan o invasor, envían mensaxeiros para avisar ao seu señor o conde de Traba e pechan as portas. Apenas teñen para resistir e o castelo é pequeno. Unha torre rodeada por un muro de 2 metros e nada máis. Nin sequera teñen almacén nin pozo interior para resistir, polo que a batalla será corta. Nembargantes, os defensores non abren as portas da torre ao invasor. O invasor baixa aos poucos de Trascastro e baixan por Toxide, rodean a fortificación dende Pol e van estreitando o cerco con 400 homes fronte aos 50 que defenden a torre ao mando do tenente Casteleiro. Os aragoneses chegan ata a muralla e comezan a subir por ela con escaleiras e cordas. Os defensores atacanos dende o patio con arcos e ao quedarse en frechas siguen tirándolle pedras, mentras o corpo principal do exército ataca a porta principal ata que cae. Os defensores retroceden e péchanse dentro da torre, xa que están rodeados por todas partes e os inimigos corren tras eles. A defensa prosegue dentro da torre. Desde as ateeiras disparan as poucas frechas que lles quedan. Ao mesmo tempo, desde o alto da torre, bótanlles pedras aos atacantes. Estos tentan destruir a porta de entrada cun ariete, unha e outra vez, ao mesmo tempo que lanzan fachos ardendo contra a cabeza da torre a ver se conseguen incendiala desde arriba. Algúns metenlles estacas entre as pedras da torre e préndenlles luben para ver si cae o resto do muro, pero nin así. Ao segundo día traen máquinas de guerra e comenzan a bombardear a torre con proxectís de pedra, conseguindo abrir unha brecha no muro da torre desde o cal incendian a fortificación. Aínda así, os defensores seguen matando inimigos, só ata quedar varios peóns que se renden de pura fatiga. O rei de Aragón decide matalos igualmente e consiguen o bastión.
E falando da Galicia como estamos, temos que falar do Galaecian Metal Fest, que se organiza o día 25 de novembro na Sala Rebullón en Tameiga, en Mos. O ladiño de Vigo, moi doado de atopar unha sala a mellor de Galiza, considerada, e que decirvos, pois que hai 7 bandazas, 4 da zona galega e 3 da zona portuguesa, porque isto, o Galaecia, é unha mistura do Galiza Metálica e do SOS Heavy Metal Radio Show, patrocinado por Antena Miño e tamén cas axudas, como non, da propia Sala Rebullón, que saibades que é moi económica. Anticipada son 15 pavos e en taquilla son 20, así que aquí estades esperando para metervos en www.vivetix.com e mercar as vosas entradas en anticipado ou, se queredes, na propia taquilla o día 25 de novembro. Vamos a falar un pouco destas bandas. Decirvos que as 4 galegas son Talesien, Lóstregos, Mano de Piedra e Bloodhunter, e os 3 portugueses son Music in Low Frequencies, Hunted Scripton e Moonshade. Non vos podedes perder desta descarga de enerxía e adrenalina que vai ocurrir o día 25 na Sala Rebullón. E como estamos de plena promoción, vamos a conocer un pouquiño mellor a Lóstregos. E para eso vamos a falar con Corey. Lóstregos fundouse no ano 2014, coa idea de crear un proxecto de black metal de corte pagán e melódico, que tivera como eixo central o folclore galaico, con súas tradicións, lendas, contos e mitoloxía. Somos unha formación de 4 persoas: Iago Endobélico nas voces e na guitarra, Jesús Ur na guitarra solista, Cory Lucbos nas voces e no baixo e Alberto Niduiden na batería. No ano 2016 lanzamos o noso primeiro traballo, o EP Alzamento no Norte. O ano seguinte, no 2017, sacamos o noso primeiro disco longa duración, titulado Lendas baixo o luar. Uns anos despois, no 2021, sacamos o noso segundo disco longa duración, titulado Onde calan os corazóns, ruxen as pedras. 2 anos antes, no 2019, participamos nunha compilación titulada Lords of the North, un tributo a Bathory, iniciativa do selo estadounidense Folk Vanguard Records, na que aportamos a canción A Fine Day to Die, titulada Un bo día para morrer, a cal a traducimos e a cantamos na nosa lingua natal. Bueno, e xa que coñecedes agora un pouquiño mellor a Lóstregos, en que andarán metidos esta xente últimamente? Dun ano e medio ata a data de hoxe, ademais de estar realizando diferentes concertos polo territorio peninsular, atopámonos no proceso de creación e composición do que será o noso terceiro disco, tanto a nivel musical como conceptual, lírico e visual. Agora mesmo temos prácticamente o 100% do disco composto, e nunhas semanas entraremos a inmortalizarlo no estudio de grabación. Así que non se vos ocurra perdervos a esta bandaza que vos van a facer reventar literalmente a cabeza, e senón dito por eles mesmos. Lume, raiva e cinza. Vémonos na noite do 25 de novembro.
Estás escoitando o Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño ou en www.antenamiño.pt. Estivemos con Lóstregos, co seu Deidades da Noite, Meigo das Pedras, e despois escoitamos tamén de Lóstregos, o Meigo das Pedras. Non vos perdades o que ven a continuación. Son de Santiago e cantan A Hora do Lobo, nin a tiros. Unha vez máis abrese a sema do meu leito, cunha inquietude abisal. Na mentres a cidade durme os seus desexos, soños de luz artificial que asfixian. Mantense acesa fría chama do insomnio, de novo teño que soportar os grosos muros levantados polo silencio que apenas deixan respirar, que afogan. No negrume habitan espectros, podo viro rechiar las súas fauces, emisarios de cada fracaso. Fanse fortes sentío que las noches eran para dormir, soñar y despertar sin temores. Seguiremos despiertos hasta que amanezca. Esta hora es la peor. La llaman la hora del lobo. Dormidos tendríamos pesadillas y despiertos tendremos miedo. Expúlsame da túa soidade, co aroma da túa esencia atoparás as raíces da verdade. Se te asomas ao abismo da fenda, a pesar dos pesares pasados, malia que a mágoa rape algúns días, o orballo sobre a hora do lobo segue a lamber o sal das feridas. Como unha musa dispese un segredo que xermola a cotío, devagar das incertezas dos meus febreiros, da única dúbida do teu verán, do acibeche a prata do cabelo que indomable busca os dedos sucar, do ato incansable deste anhelo que durante un lustro non deixou de berrar. Morrerei un pouco menos mañá, se traes o cogo prendido da túa man, acubillados no verte da calma, sentindo o bico invicto da madrugada. Escolleremos o camiño incorrecto, coas facianas sorrintes contra o vento, que a vida é un oasis cercado, en embargante seguimos soñando.
E na sección de audiovisuais do Galiza Metálica Cultural, hoxe toca Semente de Berrar. Primeiro habría que ter claro que é o punk, non? Porque para min non só é unha cuestión musical, e incluso dentro da música é moi difícil, por lo menos para min, decir que é punk. Blues, 12 compases, 5 notas e tal. Punk, 3 acordes. Musicalmente dimos as 3 notas, para arriba e para baixo, pois todas as veces que había que darlle. O que che gusta leva guitarras, soa potente, ten unha mensaxe rebelde, esa molda da túa forma de ser. Tocar a guitarra eléctrica hai que agarrala, en vez de darlle hai que contela, non era? Existía unha contracultura, que todo eso para mí era completamente novo. Os 90 e os 80 foron unha revolución imparable. Bastaba por conter uns colegas que se xuntasen, que te quixesen decir algo. Rapamos as cabezas, collemos unhas Martins, fomos ao fútbol, empezamos a escoitar música e aí foi como naceu todo. A nosa vida era a rúa e dai viña música, cultura e sobre todo amizades. E todo isto foi unha hostia na cara a moita xente. Mira, hai isto, e te manchas e te lo pasas bien. Me decía a miña nai, pero tú como escoitas isto? Pero de onde sacaches isto? Eu daba molta e dicía, papá, hai futuro. Creouse realmente algo que só co paso do tempo, non sei, te decatas un pouco de que tivo a súa importancia ou... Nada, que tuvemos moita suerte nesa época en ter un micro e podernos cagarnos en todo o que nos parecía mal. Efectivamente. Semente de Berrar é un proxecto de documental que pretende reflectir, entre notas máis ou menos afinadas, parte da contracultura na Galiza dos últimos 40 anos. Unha contracultura ligada ao ruído ou á melancolía, á retranca ou a ir de fronte, ao amor ou ao odio. 40 anos de faino ti mismo, industria musical, 40 anos de subculturas urbanas e tamén rurais, 40 anos de Galiza rebelde e festeira, 40 anos de drogas nas rúas e deporte, 40 anos musicando realidade e ficción, 40 anos de precariedade laboral e loita obreira. Os protagonistas que poñerán a voz a Semente de Berrar serán as bandas, o público, os propietarios de tendas de roupa ou música, editores de fanzines ou xornais, unha escolma de 40 persoas destes 40 anos de amor e odio. Para non caer na peor enfermidade destes tempos, a desmemoria, procuramos sacar para adiante que vos chegue este documental, un proxecto autoxestionado e que tamén vos sintades partícipes cando vexades. Ministerio de Traballo, non currades un carallo, que non sodes Estado, justificades o soldo, cobrades de unas 8 yo, cobrades no paro. Levo anos traballando, anos cotizando, agora no paro, eu se me deja.
O colectivo promotor de Semente de Berrar está composto por diversas persoas de diferentes puntos da Galiza, con experiencia en xestión cultural a través da edición de numerosos discos, revistas ou fanzines, e curtidas na organización de palestras, concertos ou festivais. E nace detrás de inquedanzas comuns. Que é o común? Rescatar unha parte da contracultura galega que non está documentada no audiovisual. Iago Santas López, mestre de profesión, editor de fanzines, revistas e activista cultural e da lingua, coordina a modo de blockchain a moita xente que dende a súa profesionalidade ou militancia queren traballar neste proxecto. Death of Glory Collective, na parte artística, con Bruno L. Teixeiro en redes e marketing, ou numerosas bandas que cederon material para edición como Samesuga, Soa Cobule, dan conta delo. Os grupos de traballo son, evidente, de carácter multidisciplinar e rodéanse e asesóranse na parte técnica dun grupo de profesionais con ampla experiencia na realización, produción e postproducción de documentais e traballos audiovisuais como No Major Films, que serán os encargados da realización, e de Alba Gallego como montadora e editora. O proxecto será dirixido polo propio Iago Santas. Existían numerosas formas de dar vida ao proxecto pola vía de edición privada, pero quixeron facelo co micromecenazgo, xa que é unha escolla voluntaria.
Semente de berrar é un documental que revisa 40 anos do punk na Galiza. As tres ideas que bailan no proxecto, como explica o seu director Iago Santas, son os 40 anos que hai que se produciu o nacemento do que se coñeceu como a movida viguesa, Galiza, porque é aí onde queremos enmarcalo, e os grupos, que son nosos, en terceiro lugar para reunir os sons que eran algo máis da rúa, nomeadamente punk, pero tamén calquer tipo de subxénero que puidera nacer del. É dicir, dar unha vertente cronolóxica e unha vertente de país e unha vertente artística. Semente de berrar analiza o desenvolvemento do subxénero punk na Galiza a través de testemuños directos dos seus protagonistas, nun marco cronolóxico que vai dende o ano 1981 ata a actualidade. O documental divídese en varios capítulos, partindo dese contexto de fanzine, no que nacerá unha variada escena subsidiaria autoxestionada e protagonizada por uns colectivos musicalmente amateur, pero con moitas ganas de falar. Neste repaso non faltan referencias ao papel do fútbol, das drogas, da insumisión ou a mili, ou das primeiras ocupacións na xénese do movemento punk da Galiza. O director afirmou nunha entrevista que todo comezou cos primeiros LPs de Siniestro Total, moi punkis daquela. Co tempo, aínda mudando o estilo, esta banda galega de rock convertiuse na máis recoñecida polo gran público e ven sendo ao que traballou dun xeito 100% profesional ao longo desta historia, porque na realidade é que a meirande parte dos líderes deste movemento atópanse hoxe afastados dos escenarios. Un dos casos sería Radio Océano, por exemplo, para coñecer un poquinho máis das bandas que están metidas. Un grupo nacido na Coruña e liderado por Xosé Manuel Pereiro. A banda coruñesa grabou diferentes maquetas e tamén participou en traballos colectivos ata publicar no 1986 o seu único LP, Nin falta que fai, logo de gañar un concurso de Radio Nacional de España. Compre falar tamén de dúas bandas nacidas no Vigo dos 90 e que chegan á actualidade sendo referencia no xénero, Escacha e Queltoi. A cidade olívica é protagonista musicalmente falando da historia recente da Galiza, como polo a chamada movida, pero tamén de outro tipo de músicas independentes e contestatarias. Queltoi e Escacha publicaron numerosos traballos ao longo da súa intermitente traxectoria, algúns deles ao mellor nivel punk estatal, como Casco Vello do 98 ou Escacha do 99, nos comezos, A Nosa Cinza do 2010, ou A Ferro e Lume de 2006, máis recentemente. Tiro na testa, a banda formada en Lalín a finades da época, tamén é merecedora deste recoñecemento por facer un punk superpotente. Nos anos da movida viguesa quedaron bastante soa os The Killer Babies, de Silvia Superstar, roqueiros clave na historia da música galega, dando boa conta diso o traballo de Fernández Rego, titulado Unha historia da música na Galiza, de 1952 a 2016, froito de máis de 9 anos de investigación. Semente de berrar non esquece os primeiros concertos do movemento da Galiza, como dicíamos, marcados pola autoxestión, pero tamén daqueles festivales que foron xurdindo como Freixo ou Castañazo, e mesmo de importantes locais para a música punk como Bartolo da Compostela. Por isto mesmo e por moitas máis cousas, a miña recomendación queda dada neste Galiza Metálica. Escoitade e vede o documental Semente de berrar, ruido na rúa. Tonight, my time is right. I feel so good, I don't wanna die.
Estás escoitando Sangue, da banda pontevedresa Brutal, que sacou fai moi pouquiño este traballo, ao igual que o seguinte que vamos a escoitar a continuación, Desterrado, do seu novo álbum 22.820. Integrado, se abre
Hoxe, na sección do Galiza Metálica, imos a falar dun libro moi interesante, Vento e Chuvia, que introduce o lector no fascinante mundo da Idade do Ferro. 10 prodixiosos deuses que poboaron os mitos da antiga Galaecia cobran vida nun universo con alicerces nos últimos descubrimentos da arqueoloxía e das ciencias do pasado, pero sobre o que voa ceibe a imaginación e a fantasía, enchendo con ocos os valeiros da ciencia. Manuel Gago, apoiado visualmente polas vibrantes ilustracións de Manuel Cráneo, emula unha viaxe no tempo con gravadora para colleitar as bellas historias que se contaban na noite dos castros e fiar con elas a historia dos deuses galaicos, ou sexa, as orixes máis profundas do rico imaginario da sociedade tradicional galega. Un libro apaixoante, distinto, que causará gran impresión e que trae a máis bella mitoloxía galega coñecida ao noso imaginario do século XXI. Nun territorio extenso, misterioso e brutal no que aínda hoxe vivimos, os deuses conviviron cos homes, beberon da súa cervexa, participaron das súas batallas e exiliáronse nos seus montes. Nas vellas aldeas, na noite dos castros, hai máis de 2000 anos. Alí, onde hoxe vemos mudas, ruínas circulares e murallas derrubadas, contáronse historias fermosas, transmitidas de xeración en xeración, historias de deuses que viven, que nacen, que choran, aman, sangran, viaxan de monte en bosque e das illas á costa, historias nas que non existen fronteiras entre o real e o fantástico, porque, como no tempo de hoxe, o mundo dos homes é sobre todo imaginación. Deuses e homes corren baixo a chuvia, e as súas palabras son levadas polo vento e as augas, que son eternamente Galiza. Vamos a coñecer máis sobre Vento e Chuvia, que é de Manuel Gago Mariño, Manel Cráneo e Marco García Quintela. Manuel Gago Mariño é o escritor de Vento e Chuvia, é xornalista especializado en divulgación cultural e profesor na USC, dirixe culturagalega.org, a plataforma do Consello da Cultura Galega. É promotor de numerosas iniciativas de difusión e recuperación do patrimonio arqueolóxico de Galiza. Manel Cráneo é ilustrador de Vento e Chuvia, naceu na Coruña en 1973, artista multidisciplinar, de amplia bagaxe en diversas disciplinas, comenzou o seu periplo profesional a principios dos anos 90 e é autor de centos de páxinas de banda deseñada publicadas en Galiza e en todo o Estado. E Marco García Quintela é o escritor do posfacio de Vento e Chuvia. Marco é catedrático de Historia Antiga no USC e é un especialista na historia de religións no mundo clásico e no mundo celta. E é membro de honra na Société Belge de Estudios Célticos e é profesor convidado en universidades europeas e americanas. Sulas nantugaicas. As sulas nantugaicas son 3, Sula Habana, Sula Ebura e Sula Coventina. Son 3 mulleres vestidas de azul, con boas roupas, de lá de pano preto e suave e fermosos colares de doas brancas e azuis para os seus ceibes pescozos de ganso. Teñen a idade da nai e da filla e a de ningunha delas. Un home dirá que son fermosas e unha muller dirá que son esbeltas e outros homes e mulleres miraránas como convalecentes vellas que mornean nun leito sucio. Séntanse as 3 ao sol nun tocón de madeira, coas mans cruzadas e abrazadas por riba do bandullo e xogando cos polgares en círculos, movendo a roca tecedeira do mundo. Parecen bellas a calor da muralla oriental á tardiña, e non o son. Non ven os carros pasar para o campo, non ven os nenos tiraren pedras aos cans, nin os senten correr espidos no lamieiro. Non escoitan os berros das nais parindo no mediodía, non escoitan o ferreiro batendo na pedra da carcona. Non ven na alba as mulleres subindo suorentas os odres de auga desde as fontes man por man. Non ven o mensaxeiro que chega morto de sede e ferido desde a batalla traendo sombras por palabras. Non arrecenden os grelos cocidos do carneiro na casa de Fusca, a filla de Coet. Non falan co sabio que sente todas as conversas, porque elas ensinaron o sabio. Con todo, pola contra, as sulas nantugaicas si saben do gran medandro nas terras. Cando augan a súa pel, vólvese fresca tamén. Senten o trigo e a cebada cando a lúa tira delas polas noites para sair, e mesmo coas mans estendidas, turran del tamén. Senten a suor seca polo sol e o sabor do sal na pel, sal, sangrado no traballo duro. Son as que recordan para sempre a palabra dos tratos dos homes, porque foron elas as primeiras en estar
e serán as últimas en marchar. Seremos hijos, hijos de las estrellas, marcados por la sangre, perdidos en el tiempo. Conquistaremos hoy nuestro paraíso. E seguimos profundizando na música de Atreides, que nos trouxeron o seu Paraíso Perdido, que sacaron fai moi pouco. E agora deixote con Froalla e o seu Perseidas. Repensarnos a verdade, todo es fácil como aquel.
Metalizando a rapazada. Ola, son Ari, teño 10 anos e gustaríame aprender máis sobre heavy. Eu son Aldara, teño 12 anos e gustaríame aprender máis sobre o heavy con vos. Queres aprender con nós? No primeiro capítulo falábamos dos primeiros grupos de metal que cantaron cancións en galego. A finais dos anos 80 e principios dos 90. Foi na segunda metade desta década, cando se editaron os primeiros álbumes totalmente en galego. Estes avances viñeron da man de varias bandas clave, como as Túzaros, Escarnabois ou Astarot. Mentres que os dous primeiros eran máis punkis e alternativos, os terceiros fixeron unha serie de discos en galego versionando poemas e cancións da nosa cultura popular, que os levaría por moitas festas patronais e aparicións na UTVG. Tampouco podemos esquecer a veterana banda punk Cenzar, de Cerceda, que nesta etapa amosaba un forte componente de heavy metal na súa música. Por unha banda, Túzaros é a banda que máis entroca co que estaban a facer os precursores como a Desvirgators, Mol ou Mala Hostia. Practicaban unha mestura de hardcore punk e metal, esta vez máis influída polos sons lentos e pesados do groove metal que tanto despuntaba na escena destes anos. Este trío da capital galega sacou unha maqueta xa en 1994 e o ano seguinte participaron na mítica serie de sinxelos Son Parrulo, editada pola Sala NASA de Compostela, cuxo histórico lugar está hoxe ocupada pola Sala Malatesta, que colleu testemuño. Para 1995 xa estaban o suficientemente consagrados como para facer parte da recopilación Unión Bravú, co tema Cuspen na cara. Este disco, editado por Edicións Cumio e coa produción executiva a cargo dos diplomáticos de Monte Alto, contaba tamén con estes e outras das míticas bandas do movemento Bravú e a historia e a música en galego daqueles anos, como os Papaqueixos, o Caimán do Riotea, Xenreira, Ruin Boys ou o regueifeiro Pinto do Herbón, ou outros dos grupos que falaremos aquí, como o Escornabois. Todas as cancións editadas polo grupo tiñan, entre outras, unhas características en común, pois estaban escritas en galego. Por primeira vez un grupo de metal desenvolvía o seu repertorio de xeito prácticamente íntegro nesta lingua. Por tanto, non é de extrañar que este mesmo ano sacasen un álbum de metal totalmente en galego, o CD titulado Túzaros. Un traballo no que ten cabida desde o metal máis pesado ata o hardcore máis rápido, pasando mesmo polo hip hop. A súa continuación chegaría no ano 2001, co álbum Trivial, que alén dunha participación na recopilación contra o desastre do Prestige, Nunca Máis en 2003 sería o derradeiro do grupo. Hai que decir que, aínda que a trayectoria do grupo remataría eses anos, o vocalista e guitarrista Mario César Vila pasaría posteriormente a facer parte de outros grupos de metal, como In Vivo ou Desequilibrio Mental. Deixamos vos con Túzaros e Mato Monstro. Sing
Escornabois tiveron unha traxectoria breve pero fructífera neses anos. Esta vez nun estilo novo, un metal alternativo con elementos funk, hip-hop e punk. Procedían da Mariña de Lugo, concretamente de Vilanova de Lourenzá, e formáronse no ano 1988, aínda que non sacarían a súa primeira casete cun son profesional ata 1996, ano no que sae ás rúas O Verme Homicida. Neste primeiro traballo a influencia do metal non é tan evidente, cun son moito máis punk e cerrado ao rock urabú. Pero algúns dos temas serían regravados para o álbum homónimo Escornabois, íntegramente en galego, como de Túzaros, que sería publicado en 1998. Este álbum xa é todo un traballazo de funk metal e rap metal. 16 temas de puros anos 90, cheos de mestura e experimentación e cunhas letras reivindicativas e combativas perfectamente axeitadas ao estilo. Un álbum que de non ter sido feito nesta época polos Escornabois seguramente nunca tería existido algo similar na música en galego e a vez soa moi ben aínda hoxe en día. Despois de tocar por todo o estado e de participar na terceira recopilación da revista Brabú titulada Terra Remota, co tema Plántate, a actividade de grupo chegou á súa fin. E sen máis deixámosvos con Escornabois e O Verme Homicida. Boas, son o Verme Homicida. Vivo dentro da mazá. O meu obxectivo é matar. Estará no chan, logo ven o doutor a mirar a man, meu Deus. Morreu Don Ramón dos explotadores, ele era o mellor, saloucos, choros, flores na mesa. Esta mañá está pechada a empresa, o seu chofer chora desconsolado. Era un can ben atestado, todos os tíos visten de chaqueta, pregúntanse por que pasa la empresa. Con un día que leva gafas de sol, quita sai a noite no televisor. Hasta logo rapaces, da mago marchar, busca latino pra outra matar. Rematou, o homem que non, o traballo rematou. Matar, o empresario explotador matar, jornalista feixista matar, o político corrupto matar, o nazi racista matar, o empresario explotador matar, jornalista feixista matar, o político corrupto matar, o nazi racista. Hasta logo rapaces, tamén vamos a marchar. Boca latino, la outra mata. Os que si teñen unha traxectoria de décadas que dura aínda hoxe son os cangueses Astarot. Foron unha das primeiras bandas de hard rock e heavy metal da Galiza, nacendo no ano 1983, e ao longo dos 80 e a primeira metade dos 90 sacaron varias maquetas e álbumes en castelán. O seu paso á lingua galega comenzou co terceiro álbum, Apuesta y Gana, un disco principalmente en español, pero que incluye unha versión de Airiños, Airiños Aires,
e tamén unha versión en galego do tema de Neil Young, titulada Sigo en pé no mundo. Porén, a primeira canción orixinal veu en 1997, da man xa mencionada revista Bravú, editada por Xerais e que exercía de altofalante do movimento homónimo. Na segunda recopilación editada pola revista, os cangueses incluíron a súa balada heavy coa proa no ceo. Logo chegou un disco bastante peculiar, un compartido coa banda de ska e pop rock madrileña de Refrescos, coñecidos polo seu gran éxito ochentero Aquí no hai playa, e cuxo cantante ten orixe viguesa. A unión foi auspiciada pola Xunta de Galiza para celebrar o Xacobeo de 1999, alternando esas cancións dos madrileños coas de Astarot. As dos cangueses son as que aquí nos ocupan. Son por unha banda versións de cancións míticas como Rianxeira ou a Santiago Bou e por outra Over the Hills, On the Far Away de Gary Moore, versionado en galego como Ceo Gris, ou por outra unha canción propia titulada Unha promesa. A máis interesante delas é sin dúbida esta última, que mestura heavy metal melódico e folk nun estilo reminiscente xa case os Mago de Oz que comenzaban a despuntar neses anos. Despois deste traballo tan excéntrico, sacarían o ano seguinte un novo álbum, O sentir dunha terra, onde continúan a liña de versionar temas populares en galego, pero no que de novo inclúen temas propios, nomeadamente como Proa no ceo ou María Soliña, un tema épico con letra de Xosé Manuel Pazos, onde narran a historia da lendaria muller canguesa acusada de bruxaría e asesinada no século XVII. No 2006 publicarán Longa noite de pedra, onde engaden composicións propias e poemas de grandes autores galegos como Ferrín, Xoán Cabana ou Rosalía de Castro, ademais de realizar unha versión en galego de Supertramp. O seu seguinte é ata o momento o último álbum de estudio, Séptimo Pecado. O enfoque da banda, especialmente centrado en versionar cancións e poemas coñecidos, resultou polémico para os seus vellos fans e para os fans do estilo en xeral, pero tamén lles abriu, a diferencia de boa parte do resto das bandas de hard rock e metal galegas, as portas da televisión e da administración autonómica e local, necesitada de impulsar artistas que empregasen a nosa lingua. Fose dese xeito ou máis desde o underground como os grupos dos que falamos anteriormente, o feito foi que o metal en galego diversificouse, e a maior proliferación de grupos e propostas aínda estaba por chegar nos anos vindeiros. A continuación deixamos con Adiós ríos, adiós fontes, de Astarot. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, portiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, pasariños piadores, casi nado meu contento, muños dos castañares, noites caras no lugar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amoriñas das silveiras, colleraban meu amor, caminiños entre un millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, desa casa onde nací, desa aldea que conozo por un mundo que non vin, deso amigos por extraños, deso veiga polo mar, deso finca en todo en que o que empoindera non deixar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, onde meu pa se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se soñen lonce, moi lonce, as campanas do pomar, para
Voces oyéndose máis lonxe, cada balada é un dolor. Non me sono sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre quizáis. Digo cheste, adiós chorando, vengue a beiriña do mar. Non olvides, queridinha, si morrón desoirás. Tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. E rematamos xa con Cenzar, unha banda activa facendo música en galego dende finais dos anos 80, cando se fundaron baixo o nome de Mordor. Esta banda lanzou nesta época traballos como a cassette Fascinados polo Prohibido, de 1995, o seu primeiro álbum, Disparados ao Futuro, de 1997, lanzando por Edición Socumio. A pesar da súa traxectoria eminentemente punk, nestes lanzamentos pode apreciarse unha considerable influencia do heavy metal, e mesmo aparecen aquí e alá momentos propios do crossover thrash e o hardcore punk. Aínda con marcado espírito punky, as súas grabacións mencionadas están moi centradas nos riffs de inspiración heavy, un trazo especialmente notorio nesta etapa, pero que a veterana banda mantería tamén nos anos seguintes, sacando álbumes como Todo vai ben, en 2001, no que contaron con diversas colaboracións de grandes artistas do panorama galego, e Rock and Roll 2002. Despois destes discos prodúcense cambios na formación da banda, que virían acompañados dun menor peso do metal na súa música nos anos seguintes. Porén, a influencia do heavy metal volve a aparecer de cando en vez ao longo da súa notablemente ecléctica carreira, aínda en curso hoxe en día. A mestizaxe de estilos, en todo caso, unha virtude común nos grupos galegos da época, polo que non é de extrañar que grupos que adoitasen estar englobados dentro do rock ou do punk, como é o caso de Cenzar, sexan tamén relevantes á hora de falar de estilos irmáns como o metal. E para finalizar, deixamos vos con Historia do Rock and Roll, de Cenzar. Autopistas, noites sen dormir, viaxar de pobo en pobo, sen saber donde ir. Cargar, montar e probar, e de noite tocar, suyos cansos desfarrapados, co estómago baleiro. É a historia máis divertida do que nos parecía. Ei ti, que estás mirando, costa moito subir. Hotel ou nalgún cuchitril, con
con sorte non dormir, pola mañán seguir. Cuspenche, maltratante, bajanche mal. Non hai drogas nin alcohol, do resto nin falar. Horas local de ensayo pa sobrevivir. É duro aguantar, pero imos seguir. É a historia do rock and roll. É a historia do rock and roll. Hoxe tivemos de colaboradora a Pati Mamá Castro, xa que nos estábamos moi cansadas e non podíamos facelo. Bueno, vos dixo con Aldara que me moito que se. Bueno, iso, que seguramente no próximo Metalizando a Rapazada podamos estar máis activas. Exactamente, así que, como se di, nos vemos no próximo Metalizando a Rapazada. Atención, por favor. Nuestros representantes aquí da comarca nos deixaron co cu ao aire. Non se presentaron aquí. Dixeron, as excusas non se saben, dixeron que tiña reunión co comité. Parece ser, como estaban as centrais sindicales os demais, que non se presentaron. Por lo tanto, é unha vergüenza. Que te mira, que te controla. Un paso en falso, despídete esta sola. ¿A qué esperas, cobarde? Llega tu ahora. Bailarán los cuerpos con la t-shirt. Melodías tatuadas en los saber. Escucharán las voces que pregonan que todo avante, todo avante. Todo avante, todo avante. Somos los de todas aquellas ideas, los que constituyen metralla por todas partes, herederos das feridas que me quedan por cerrar. Traemos apocalipse do fascismo, somos os donos do inconformismo. Sai a rúa, pelexa por o mesmo. ¿A qué esperas, cobarde? Llegou a tu hora. Bailarán os corvos con atexos de melodías tatuadas en los saber.
Xa chegamos ao final do Galiza Metálica. Eu son Pati Castro e estivente acompañando nesta viaxe pola Galiza. Por un lado, descubrimos Vento e Chuvia de Manuel Gago e Manuel Cráneo, este libro máis que imprescindible. Por outro lado, coñecimos tamén o documental sobre o punk na Galiza, Semente de Berrar. Tamén, na parte que falaríamos máis histórica, coñecimos de onde ven esa separación máis cantiga do Reino da Galiza e do Reino do Portugal. E para rematar, Aldara e Ari nos trouxeron esos precursores do metal e rock feito en galego e na Galiza. Recorda que estaremos próximamente na segunda feira ou que o mesmo o luns con un especial Día de Defuntos, Día de Mortos ou Samaín. Así que non podes perdelo. Na mentras, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.